O BNG de Cambados aspira a liderar o próximo goberno da vila. A formación concorrerá ás vindeiras eleccións municipais do 26 de maio, agardando mellorar os 3 concelleiros que teñen na actualidade. O noso obxectivo concreto para o que vamos traballar nesta campaña e para o que estuvemos traballando antes, é para poder liberar o proxecto político de Cambados, seguindo sendo un goberno alternativo ao Partido Popular, lóxicamente, pero liderado polo Bloque Nacionalista Galego. Esta tarde presentaron os nomes que irán nos postos de saída da candidatura. Víctor Camaño estará acompañado por Marielo Ubiña e Liso González, dúas persoas coñecidas e vencelladas ao mundo do deporte e da cultura respectivamente. Ester Xesteira, traballadora do sector da alimentación e representante da CIGA, e Isidoro Bugallo, mariscador, ocupan os postos 4 e 5. E esas cualidades que nos parecen imprescindibles, sobre todo, é a capacidade organizativa das persoas, non? E a experiencia desas persoas en distinto tipo de organizacións, por decirlo así. Camaño reivindicou o proxecto do BNG de Cambados, unha aposta por un modelo que vén de moitos anos atrás, tamén o seu labor no goberno actual. No goberno municipal desde os 4 anos foi de colaboración con todos os demais e, sobre todo, un traballo moi intenso para que houbera un equilibrio grande entre os distintos actores que formaban o goberno e en moitas ocasións, xogando un papel para que non houbera demasiados desencontros dentro dese goberno. O candidato nacionalista asegurou que as propostas do BNG son realizables e proxectos que van máis aló de promesas electorais. Entre elas destacou a creación dun espazo deportivo aberto no Pombal, buscar unha acción de voluntariado en Cambados, actuacións de saneamento ou a construción dunha planta de compostaxe no concello.